notable, tamén será moi requerido por razóns de seguridade. Xa digo, hai varios, o detalle, por suposto, das modificacións deste regulamento, son varias as presas, isto é compra de maquinaria, reforma de instalacións, actuacións de 660 proxectos e crearon máis de 4.000 postos de traballo. Supuseron unha actividade social, unha liña de axudas para destinar os GAL, os grupos, abundando máis os establecimentos con capacidade para menos de 500 persoas, 300 millóns de euros, insisto, en anos. Outro acordo, queremos apoiar con esta edición, nesta nova edición, a 1.000 PEMES e autónomos tamén que se benefician da economía circular entre as PEMES autónomas galegas, 1,5 millóns de euros. A idea é axudar a formación que se fai coas demandas da xente que despois ten que contratar árboles e crear, tamén se crean postos de traballo con estas axudas ao redor de todos os grupos que existen. Conseguir el empleo, aprobamos esa proposta conselleira que permite precisamente eso, reutilizar e darles unha segunda vida dentro da propia empresa. Outro acordo a proposta da Consellería de Infraestructuras que supón darlle xa contido executivo antes de que remate o ano ou decisión anunciada no seu momento, hai unhas semanas, tamén cando se presentaron os orzamentos, de congelar as peaxes das estradas autonómicas. As estradas autonómicas, a G55 a Coruña Carballo e a do Val Miñor, a G57, son as máis baratas agora mesmo de todo o país, de España, e, polo tanto, queremos que o sigan sendo, e iso pasa por congelar, como anunciamos, as peaxes e evitar un incremento que, se non se tomara este acordo, sería non inferior a un 7% e perxudicaría as 27.000 persoas que a diario utilizan estas dúas autoestradas autonómicas. Esta conxelación, ademais, é sin perxuicio, é dicir, se van seguir mantendo as bonificacións que agora mesmo están en vigor, que son descontos do 25% na volta e do 50% na segunda volta, se houbera, cando se produzan nas mesmas 24 horas, viaxe de volta gratuito para familias numerosas e rebaixa do 50% da peaxe cando a viaxe se faga en horario nocturno. Por tanto, conselamos as peaxes, mantemos as bonificacións e volvemos a insistir na necesidade de que nas autoestradas de titularidade estatal, a concesionaria, recordo, xa o dixera nunha rolda de prensa, é a mesma, por lo tanto a negociación pode ser a mesma. Acabamos de coñecer que celebramos que por lo menos se vaya concretando, se vaya a haber algún tipo de medida para impedir esa subida tan grande que se anunciaba das autoestradas galegas de titularidade estatal, pero, por lo que coñecemos, logo parece francamente decepcionante cando existe unha posibilidade real, e creo que a que a xente agradecería realmente que, cando menos, unha conxelación, o que fixo a Xunta de Galicia. Eu se me dirixín á ministra de Fomento pedíndolle, insistíndolle en que faga o mesmo que fixo a Xunta de Galicia, que con cargo aos seus orzamentos ou con cargo ao que estime oportuno, a verdad que non temos outro coñecemento do que se está facendo que o que se sabe nos medios de comunicación, pero que parece xa certo e confirmado é que non se vai producir unha conxelación e, polo tanto, vai haber un aumento, se fala do 4%, polo tanto, nós vamos a seguir insistindo en que se faga o que fixo a Xunta de Galicia. Non pedimos nada que non se poda facer e a Xunta de Galicia acaba de facelo e esperamos que daqui ao 31 de decembro o Goberno Central faga o mesmo e, por tanto, non haya ninguna suba este ano, especialmente, agora, ademais, que se anuncia a desaparición da bonificación dos 20 céntimos nos combustibles para unha gran parte dos que ata agora se viñan beneficiando, pois polo menos que se produza esta conxelación das autoestradas estatais en Galicia.